oficio de zoqueiro, aló, mira, aló viña a zoquear un tío meu e máis un señor que era aquí de Moimenta, que lle chamaban Bernaldo, e ao meu tío chamábanse Perfecto. E había un muño na casa dele. Entonces, viñeron zoquear aló un día, este señor daqui de Moimenta e máis o tío meu. E díxolle meu irmão Perfecto, Dios le perdona a meu pai, díxolle, papá, se me compra a ferramenta, aquí non volvo máis zoqueiros. E meu pai non oiu as xurdas. Foi e encargou, porque daquela había moitos ferreiros por aquí, encargoulle a ferramenta a un ferreiro, e meu irmão empezou a facer. Foi con zocas a Castro, fixo 8 pares, claro, mal feitos, e foi a Castro con eles. E dábanlle un peso polos 8 pares. E non nos deu. E pois cando veu, xa perdeu unha zoca no coche. No coche que viña enriba no coche. E cando chegou, faltaballe unha zoca. E así era. E así era, depois, claro, atrás dele fomos indo os outros, e ela empezou, e non viñeron máis zoqueiros á casa, máis que nós. Empezou o meu irmão, Perfecto, a zoquear, Dios lle perdone, e entonces despois fomos indo os outros. Zoqueaban, despois, quen zoqueaba máis era os dous, Antonio e Perfecto, que morreron os dous, Dios lles perdone. E despois, atrás, empecé eu. Era máis. A zoca ten a compañeira, é que traigo esta para enseñala. Esta zoca non a fai calquera, esta zoca leva tempo facela. Esta fala ben, pero facela outra como ela é difícil, E eu presento as dúas e non sabes cal é unha nin cal é a outra. E esta é igual. E esta ten a compañera tamén, pero por estas dábame 40 pesos. Ainda eran pesos daquela. E vendín unha, que tiña a compañera na casa, tamén estaba pintada de negro. E vernizada, dibujada de blanco. En 20 euros unha zoca sola. E esta tamén me compraban ainda poucos días hai, que ainda pouco tempo hai, que veu un señor buscar un par de zocas aló. Tiño algunha por ali feita, o Lalelo da Graña, que tú ben o conoces. Pero un tío que tiña unhas e un neto, entosouselle delas, e ela for a zoqueira quería un recuerdo para sempre. E veu por un par de zocas. Esta zoca pois foi dun aveneiro que estorbábame para sacalo, para salir co autocargador e vas co tractor, non da erva do prado. Entonces, falamos, vámoslo cortar, e cortámoslo, e cortei non todos para o lume, que eu non pensaba nas zocas, nin diba que as zocas non se facían aló, nin no outro lado. Entón, mira, findían como se os cortaran a serra os toros, con meses, non? E acordeime das zocas. Dixen, bueno, vaya zocas que se facían daqui. Entón, falei con o irmão meu, con Perfecto, e dixen, ois, pasa isto. Cortei nun ameneiro, mira, fenden, e acordeime de facer unha zoca. E dixo-me meu irmão para descanse, e díxome, eu pareceme que as fago, levará máis tempo, pero pareceme que as fago. Entón, eu puxeme a facer un día. Arreglei a ferramenta, que estaba toda a cidade, todo tal, e puxen e fixen esta. Esta mesma, Entón, fureina e amañeina e era ya tal cual a miña muller. E dixeme, tens que aparexala, agora tens que aparexarme. E fixen as dúas. Están aquí, as dúas. E mira, acabounas de andar por ali, porque as puñía non andaba diario, pero puñías, porque era moito tempo. E depois dixo, tens que facerme outras, e fixen outras, pero desgraciadamente as outras non, case non as puxo nunca. E entón, claro, a xente empezou a ver as zocas miñas, empezou a tal, empezou a funcionar nesto, de novo. Íbamos a feira, a Moesmo, ali zoquear.